O Concello de Boiro sacou a licitación ás obras para mellorar a accesibilidade e dotar de servizos a estrada que conduce á praia de Mañóns. Estamos agora no proceso de licitación dunha obra que para nós é importante, que é a mellora da accesibilidade deses servicios á playa de Mañóns, un dos principales areais que temos tamén no noso municipio, concretamente na parroquia de Banqueiro. Ademais de sustituir o firme para garantir a seguridade, procederase a canalizar as augas pluviais, eliminando unha taxea aberta que na actualidade interfire no tráfico. O proxecto contempla tamén a dotación de beirarrúas de 5 metros de ancho e acondicionamento dunha zona para estacionamento de vehículos. Un novo asfaltado que vai a mellorar considerablemente non só o tráfico rodado, senón tamén o tráfico peatonal, que neste momento nese vial que está accedendo a ese areal non ten unhas sendas propias e xeitadas para os peatóns. O que estamos facendo é mellorando concretamente un acceso fundamental para este areal. O proxecto ascende a máis de 42.000 euros con cargo plan de obras e servizos da Deputación da Coruña. As empresas interesadas poden presentar ofertas ata o 16 de abril.